Que tal, moi boas, reta final da campaña electoral e os veciños da Boa Vila comparten as súas previsións. Vémolo nun segundos, benvidos ao Pontevedras 10. Coa conta atrás posta para as eleccións municipais, as dúbidas sobre o que pasará este domingo comezan a ser latentes na cidade. Esta mañá saímos á rúa para coñecer a opinión dos pontevedreses sobre os posibles resultados electorais. A 5 días de que se celebren as eleccións municipais, os pontevedreses comezan a preguntarse quen será o vindeiro alcalde da cidade. Algúns deles atrévense incluso a facer as primeiras porras sobre os resultados. Yo creo que va a seguir todo igual. Va a seguir el mismo que está y poco más. Y si no, se juntarán para que siga él. Supoño que Lores volverá a ganar, porque traballa moi ben por Pontevedra, ten Pontevedra moi ben feita. A verdad que sí. Gústame como está Pontevedra. Está dudosa a cousa, pero bueno, eu creo que o Lores ten moita forza en Pontevedra. Que vai ganar Lores seguro. Pues que gañará Lores, o que está, me imagino, ¿no? Porque, o sea, esa cidade está como está, que mola como está, gracias a él, o sea, que me imagino que a xente será consecuente co que hai. Non sei o que vai pasar, está bastante complicado, pero creo que vai volver a ganar Lores, porque ten moitos apoios en Pontevedra, a ver. Vai ganar o PSOE en todos os lados. Un dos temas máis controvertidos é o posible ingreso de Vox na corporación municipal. Seguro. seguro, sí, en Pontevedra seguro. Por min non. Por min non. Olvídeme de vos. Eso de migrante. Bueno, nada. Conseguirá, non? Claro que o conseguirán. Non sei, pero vamos, eu partidario de que o teña non son, pero vamos, son demasiado radicales, o radicalismo non é bo. Inda que o Bloque tamén é bastante radical en certas cousas, pero é completamente distinto. Estes señores veñen con unhas ideas que do siglo, non sei, 18, 17, xa non son ni do 19. Non creo que saque ningún. Eu me alegro infinito. Me alegro infinito, porque eu nací despois da guerra, comprende? Nací no ano 40. Nací no ano 40, e a guerra foi do 36 ao 39. E teño moitos recordos depois da guerra, de cando estudiei, e cando non estudiei, e do que foi a ditadura de Franco. A postura dos partidos locais en relación ao futuro de Ence pode ser un dos asuntos que máis inflúa no voto dos pontevedreses. Ence está moi complicado, pero bueno, aí xa todos andará, como din os vellos. Pois aí poida que aí hai xa algo, sí. Aí pois xa cae porque hai intereses de traballo, claro, ainda que é mala, porque é unha contaminación que todo o mundo sabe, pero ante os postos de traballo hai moitas revolucións ante esas cousas. Isto, lóxicamente, debía meterse, sí, con unha empresa moi boa, meterse en outro lado, onde non fixera tanto dano. Eso é unha cousa que hai que ser objetivo. O tema de Ence pode afectar ao Partido Socialista, o tema de Ence é un problema moi grave. O que non se pode xogar hoxe con postos de traballo, estou de acordo que non pode estar na ría, non podía estar fai moitos anos, agora creo que cando menos contamina, non estou ni a favor nin en contra, pero sempre estou a favor dos postos de traballo. Aínda que as enquisas consideran que o BNG será o gran gañador destas eleccións, haberá que esperar ata o domingo para saber se Lores continúa sendo o alcalde da cidade, ou se, polo contrario, perde o apoio dos veciños. Os traballadores de Ence volveron a ser os protagonistas nesta xornada de campaña electoral. Nesta ocasión foi por unha concentración realizada durante o mitin do Partido Socialista en Pontevedra. No acto estiveron presentes a ministra de Traballo, Madalena Valerio, e o secretario xeral do PSDG, Gonzalo Caballero. O que ia ser un xantar entre os socialistas non comezou da forma que todos esperaban. Os operarios de Ence concentráronse durante o mitin do Partido Socialista para reivindicar os seus postos de traballo, un feito que non pasou por alto o candidato á alcaldía. E os socialistas non nos asustamos, nin nos van a asustar, aínda que nos tapen os cartéis, aínda que nos cortan as pancartas, aínda que nos agredan na sede, non nos vamos a asustar, porque temos a verdade, non engañamos a nadie, somos xente seria e non nos van a asustar. No mitin socialista estiveron presentes a ministra de Traballo, Magdalena Valerio, e o secretario xeral do PSDG, Gonzalo Caballero, dúas figuras básicas do partido que se mostraron ilusionados e esperanzados de cara ás eleccións municipais e que quixeron achegarse ata Pontevedra para manifestar o seu apoio a Tino Fernández. Estos son carreras de fondo. Esto no vale hacer una campaña, ahora estamos en la recta final de la carrera de fondo, pero esto no son los 100 metros.
no. Son los 100 metros finales de una carrera de fondo, así que cuanto antes se comience el entrenamiento y cuanto antes se comience la carrera, se va a llegar muchísimo mejor a la meta, con muchas más posibilidades de victoria. Y creo que aquí en Galicia hay muchas posibilidades de victoria. Lo veo, lo siento. Temos un partido preparado, un partido con proxecto, un partido con clave municipal e municipalista que fai unha magnífica xestión na Deputación de Pontevedra. E eu vos digo que en política non hai que dar ningunha batalla por perdida, que o voto é segredo e por un voto se decide un goberno. E aquí en Pontevedra temos un grupo de compañeiras e compañeiros preparados a dar o mellor de sí de aquí ao domingo para abrir unha nova etapa municipal. Os socialistas non teñen dúbida de que a ilusión das pasadas eleccións xerais repetirase este domingo coas municipais. O candidato popular á alcaldía continúa anunciando propostas para abrir Pontevedra á ría. Esta mañá, Rafa Domínguez achegouse ao pabillón municipal dos deportes para denunciar os problemas de acceso que ten o aparcamento da zona e para presentar un novo proxecto. Vamos a hacer un parking de 500 plazas que serán gratuitas en horario comercial, es decir, todo aquel que quiera venir a Pontevedra a trabajar o consumir va a poder aparcar dignamente, que es lo que queremos. Y además es una alternativa porque en una ciudad en la que no hay transporte público, en la que no hay autobuses, la gente muchas veces para venir depende del coche, pero lo que no podemos permitir es que tengamos unas instalaciones tan penosamente cuidadas como tenemos este parking que lleva en un estado lamentable desde hace muchísimo tiempo. Yo hace unas semanas no me dejé medio coche aquí y hoy Pablo ha tenido que conducir con muchísimo cuidado porque la verdad es que da mucha pena cómo está esta situación. Rafa Domínguez quiso coñecer en primeira persoa os problemas de accesibilidade que ten actualmente o aparcamento do pabillón municipal. O candidato á alcaldía quere converter esta zona nun aparcadoiro público que será gratuito en horario comercial. No proxecto tamén está incluído a creación dun parque, un apeadeiro para autobuses e a construción dunha pasarela cuberta que conectará coa zona do mercado de abastos. Cabe recordar que na actualidade o Concello está negociando a cesión deste terreo con Costas. Sen embargo, o portavoz popular está convencido de que esta administración non vai a poñer ningún impedimento ao seu proxecto. Unha proposta que ten un custe estimado duns 4 millóns de euros e que contaría cun prazo de execución de 3 anos. A Policía Nacional detivo nas últimas horas a 2 homes como presuntos responsables de 2 agresións sexuais. A primeira producíase no mes de abril, aínda que os feitos non foron denunciados ata o pasado fin de semana. A vítima, de apenas 16 anos, tiña unha relación de amizade co detido. Presuntamente, o mozo lle pediu manter relacións sexuais con ela en plena rúa, algo ao que a rapaza se negou. Sen embargo, el insistiu e terminou forzándoa. Os axentes da policía tamén investigan outra agresión sexual denunciada por unha muller de 40 anos. A vítima, veciña de Pontevedra, denunciou a súa parella por unha agresión física e sexual. Un posible episodio de violencia de xénero que de momento saldouse co varón detido pola Garda Civil. A reforma de Benito Cordal podería chegar ao seu fin esta semana. O Concello prevé que a rúa, que permaneceu pechada durante toda a xornada de hoxe, remate mañá co asfaltado. As obras que comenzaron o pasado mes de xaneiro cumpren, polo tanto, co prazo establecido polo Goberno Municipal. Este proxecto pretendía fondar no modelo de Pontevedra reducindo o espazo para os vehículos. Deste xeito, as beirarrúas ampliáronse a máis de 4 metros de ancho e a calzada pasou a ser de 3,20 metros. O estacionamento quedou na marxe dereita da estrada e será soamente de servizos e de carga e descarga. Os traballos, que contaron cun investimento de case 150.000 euros, continuarán agora na Rúa Lepanto. Chega a Pontevedra a proba deportiva máis divertida e diferente da cidade. A Gladiator Race volve na súa quinta edición con máis obstáculos e co obxectivo de facer gozar tamén os máis pequenos da casa. A proba de obstáculos máis popular da cidade supérase. A Gladiator Race volve a Pontevedra con máis ganas de divertir a todos os veciños. Nesta quinta edición, os organizadores queren chegar a todos os cidadáns e por iso os asistentes poderán elixir entre a versión Rocket ou Warrior, segundo o seu nivel de forma física. Dúas distancias, 35 obstáculos na de 11 km e 25-26 está na corta. Entonces, bueno, estamos estudiando 4 posibles novidades este ano, xa depende un pouco de un pouco entorno, un pouco presuposto, pero bueno, a idea é que cada ano vayamos metendo tanto elementos físicos como actores que vayan no medio, e bueno, ao final que o que queremos é que sea unha festa, unha experiencia diferente. Unha proba xa consolidada na cidade e que este ano tamén espera enganchar aos máis pequenos. É unha proba que realmente enganchou na cidade e que
eu creo que vai enganchar por moito tempo, non? Teremos que darlle as voltas que sexa necesaria para que siga sendo atractiva e sobre todo para que tamén eu creo que ese paso que se deu de introducir aos nenos e as nenas e as familias pois tamén na propia competición, eu creo que foi un paso moi atinado. O un desuño a cidade de Oleriz acollera este evento deportivo que cada ano supera as expectativas e que nesta edición espera volver a converter a Illa das Esculturas nun espazo de festa e de diversión. Ata aquí a actualidade deste mércores 22 de maio. De seguido continuamos cos debates electorais hoxe dende o Concello de Ribeira. Que pasen unha boa noite.